Querido Diego de 2021, acabas de subir ao primeiro equipo. Cando chegaches hasta aquí, dende Vilalba ao Fabril, comezar a vestir de blanquiazul era máis que só unha ilusión, unha gran responsabilidade. Non foron anos fáciles. Loitamos no barro, cando todo ia en contra. Sufrimos máis do que nos puidemos imaginar, pero o traballo e a valentía seguiron intactos. Malia que as vitorias non chegasen ou os resultados non fosen os esperados, coa forza do deportivismo, dos teus compañeiros de vestuario, de amigos e familia, o camiño cara á dirección correcta volveuse máis doado. Todo mereceu a pena para chegar ata aquí. Cada lágrima, celebración ou derrota cobraron sentido. Cada momento no que tiveches que loitar e esforzarte para ter o teu lugar. Nunca olvides que o teu valor como capitán radica en ser exemplo para os demais, identificarte coa identidade do club e coidar aos do teu arredor. Pertences a un grupo de privilexiados guiados por unha marea branquiazul. Chegar á primeira división este 2026 foi cumprir un soño, que agora continúa.